Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana coñeceremos o proxecto Dragón Boat que está a impulsar en Pontevedra a Escola de Piragüismo e Adicán con mulleres que tiveron ou teñen cancro de mama. Tamén conversaremos con Silvia Aguete. O seu papel foi clave para que a selección española de fútbol sala feminino se fixese coa súa segunda Eurocopa. Ademais, tamén recibiremos o cantante Javier Lago e o pequeno bailarín Alejandro Pérez. Precisamente con música arrancamos o verán desta semana dende o noso set musical con Juanma Lorenzo. Que tal, como están? Aquí estamos un día máis no set musical do Verán Verán, hoxe con Julia Bianco. Hola, ¿cómo estáis? Bueno, Julia, contanos, como son os vosos proxectos? Pues mira, yo tengo dos proyectos, uno como solista que estoy sacando mis propias canciones y a la vez también pues he creado este grupo que se llama La Vedette y que acabamos de empezar, o sea, estamos empezando y bueno, pues esas son mis dos partes, una como solista y otra pues con el grupo. ¿De dónde xurde este grupo, A Vedette? Pues un día fui a verlos porque ellos también tocan con otros grupos y bueno, pues me subieron al escenario y hemos tocado juntos y bueno, pues surgió así, nos gustó mucho, hubo muy buena energía, entonces pues nos apetecía. E como están sendo os inicios da Vedette? Pues muy bien, estamos ensayando mucho, tenemos algunas fechas programadas y bueno, pues tirando, con mucha ilusión sobre todo. E a vosa música? Como é a música da Vedette? En que vos inspirades? Pues nos gusta mucho la música negra, el soul, tenemos algunos clásicos, otros más modernos para que la gente más joven también los conozca, más comercial, pero siempre tirando un poco por la música negra que nos gusta mucho y nos inspira. Bueno, estades comezando este camiño xuntos, como vedes o futuro? Que plans tedes? Pues que nos contraten mucho, sobre todo pues en locales, fiestas privadas, eventos privados, bodas. Perfecto. Pois nada, xa coñecedes a Vedette, así que agora vamos a escoitar a vosa música. Muchas gracias. Vos deixamos. Like a light bulb in a dark room, I'm just sitting here waiting for you to come on home and turn me on. Light the desert, seems you've been
are waiting for some fresh ice cube. I'm just sitting here waiting for you. Come on home and turn me on. My poor heart, it's been so dark since you've been gone. After all, you're the one who tells me all that you're the only one who can tell me back home. My high price are waiting for a new tune. The glasses are waiting for some fresh ice cube. I'm just sitting here waiting for you to come on home and turn me on, turn me on. Bueno, de contado falamos dese proxecto de Dragón Boat que naceu en Pontevedra con mulleres que tiveron ou teñen cancro de mama, pero antes imos practicar paddle surf aquí en Sanxenxo porque a localidade préstase para esa práctica deportiva. A la que mandamos aos nosos compañeiros Carlos López e David Algarra a unha clase de paddle surf. Hai moitos xeitos de refrescarse. Bueno, un deles é meténdose na auga. Pero se podemos meternos na auga facendo un deporte como é o paddle surf, pois seguramente sacamos moitos máis beneficios. Así que imos a coñecer unha empresa deste sector. Estamos aquí con Begoña, que eres a dona de... Sanxenxo Paddle Surf Club. É dicir, que eu se quero facer paddle surf, este é o sitio ideal. Este es el sitio perfecto para hacer este deporte. Pero eu nunca fixen paddle surf, No te preocupes porque nosotros te vamos a ayudar desde... Mira, te vamos a dar 15-20 minutitos de técnica de remada y luego ya vas al agua acompañado de nuestros monitores, ¿vale? Y ellos te van a acompañar, te van a dar truquitos, te van a ayudar, vamos a hacer una ruta y vamos, que te va a encantar. Podríamos practicar ahora mismo xa? Pues mira, perfecto, porque está abajo Ángel con un grupo y puedes unirte ahora mismo. Pues vamos. Venga. Bueno, estamos aquí con Ángel. Que tal? Que eres gerente de... Sanxenxo Paddle Surf Club. Moi ben. Bueno, a que vos dedicades? A parte do paddle? Bueno, facemos campamentos de verán con nenos, todos enfocados a deportes acuáticos, o principal é o paddle surf, e tamén damos clases de monopatín, de skate. Que é o que máis suele haber? Xente maior, xente nova? O principal público noso son rapaces de entre 5 a 70 anos, digamos. O sea, non hai un límite de idade, sempre temos máis nenos que adultos, pero tamén temos moitos adultos. Hay que ter un pouco de equilibrio, pero recibindo unhas nocións básicas de como manterse na tabla ou recibindo unha clase é bastante asequible, digamos.
E vos ides facer agora unha ruta. Podes contaros un pouquiño que consiste esa ruta? Bueno, sempre salimos do canal, nos diriximos un pouco dependendo das condicións meteorolóxicas, non? Se, por exemplo, hai vento norte, o mellor é buscar unha zona de abrigo perto da costa e ir costeando hasta onde nos permita o tempo da actividade, que suelen ser 2 horas. Canto tempo levades practicando este deporte? Pues desde 2017, 2018. Que recomendaríades deste deporte? Pues que venga con gente que se lo pasa muy bien. Genial, es súper recomendable venir aquí. Sí. Non te caiches nin unha vez? Me tiraron. De eso no os vais a librar nunca. Porque o problema é que te tiran. Sí. Manteste moi ben. Sí, pero viene alguien por detrás y pum, caes para el agua fijo. Bueno, de onde sodes vos? De Oviedo. Oviedo. E tamén estáis aquí de vacaciones e practicando pádel sur. Sí, aquí me ve. E cuánto tiempo llevas practicando? Pues ya desde hace unos cuantos años, 3 o algo así, pero bueno, no muy a menudo, de vez en cuando. Sirve para desestresarse en un día que estás tenso, si hace buen tiempo, pues yo lo recomendaría hacer, la verdad. ¿Por qué está tan de moda este deporte ahora? Bueno, porque estás en la naturaleza, vas con tus amigos o con tu familia y te lo pasas bastante bien. Y además en el mar te puedes refrescar y cuando hace calor está muy bien. ¿Os gusta? Sí, es muy divertido. ¿Cuántos años lleváis haciendo? Yo desde pequeña. ¿Qué le recomendaríais a la gente? Es divertido y tienes que probar a hacer cosas nuevas y yo creo que te va a gustar. Bueno, hasta me apetece practicar o pádel surf, así que voy a preguntar. A ver, Bego, ¿hay manera de que pueda practicarlo? Hombre, por supuesto. Bueno, confirmado, si vale para min, que nunca o fixen, bueno, vale para calquera. Alguén riba do mar, posta e a remar con suavidade, sinceramente, é un relax total. Es un deporte muy agradable, Carlos. Lo que pasa que eso, con más calma tienes que venir a más clases con nosotros y hacerlo así con más calmita y ya verás cómo lo vas a disfrutar. Pues anótame en las clases que vas a ver tú aquí. Estupendo, anotado, reservado, Carlos. Te esperamos. Chao. Bueno, pues como lles contaba, hai un anaco, quero lles presentar agora un proxecto moi interesante que se está impulsando en Pontevedra grazas á colaboración do Club de Piragüismo da cidade e a Adicam. Xuntos crearon o primeiro equipo de Dragón Boat con mulleres que tiveron ou teñen cancro de mama. Para coñecer un poquinho máis desta iniciativa, recibimos aquí no Concello de Sanxenxo a Jennifer Casal, adestradora deste equipo, moi boas. Boas. E tamén a unha das usuarias desta embarcación, Isabel Lema, que tal, moi boas? Hola, boas. Bueno, pois nada, benvidas ao Verán Verán, graciñas por estaren hoxe aquí connosco no programa. Antes de nada, ímonos poñer, se vos parece, un poquinho en contexto, como nace esa colaboración, Jennifer, entre o Club de Piragüismo da cidade de Pontevedra e Adicam, que é a Asociación de Diagnosticados de Cancro de Mama e Xinecolóxico? Bueno, xa facía uns aniños que nos puséramos en contacto con eles, pero por temas de pandemia, ademais, pois quedou a cousa en nada. Bueno, en outubro comezou Isabel no equipo que tiñamos, non tiñamos a ninguén con cancro de mama, e bueno, ela forma parte de Adicam, e púsonos en contacto con eles. Claro, ese foi como se foi creando este grupo, non? A Isabel foi, neste caso, pioneira, podemos dicir, a hora de impulsar este proxecto. Por que se escolleu esta modalidade do Dragón Boat e non outro tipo de piragüismo, dentro de todo o que ofrecedes dentro da escola? Bueno, na escola, como ben dis, sí que temos dúas modalidades, a de piragüismo en xeral e a de Dragon Boat, pois comezou por un empeño do noso entrenador Miguel Ángel e bueno, pois a base de discutilo moito coa xunta directiva do clube, pois decidimos ir adiante con esa iniciativa e bueno,
a verdade é que foi bastante boa. Esta disciplina ten as súas particularidades e ademais moita historia, non? Sí, bueno, esta modalidade xa ten máis de 1000 millóns de anos. Bueno, como todo o mundo sabe, pois a súa orixe asiático, bueno, foi pois dunha historia que, bueno, a lenda que contan é que, bueno, como se llama? Un ministro Sí, da China sería, da China, ¿no? sí. Pois, bueno, non estaba de acordo co que se estaba facendo en China e demais, entón, pois, así resumindo un pouco, Sí. quitouse de todo a política e dedicouse a poesía. Bueno, non contento con todo o que se estaba facendo na política, pois quiso suicidarse e tirouse a un río que non me acordo ahora mismo que río é. Bueno, cando o pobo supo dese suicidio, pois foron cos barcos dragóns e con uns tambores e demais para asustar a, bueno, pois a todos os peixes e, bueno, o dragón que lle chamaban que iban polo río, bueno, dando palazos á auga e demais, facendo ruído para que non se o comes. Bueno, como todas as cousas que veñen da China, todo ten a súa historia, non? E a súa mitoloxía detrás, e precisamente unha das características máis pintorescas, digamos, desta modalidade é o ritmo que se vai marcando, non? Co tambor que marca precisamente, non? O momento da palada, non? Sí. Contanos un pouquiño como é ese momento, non, do ritmo e da práctica do deporte. Bueno, dependendo da embarcación, hai dous tipos de embarcacións, a de 12 personas, que serían 10 remando, unha no tambor e outra no timonel. O timonel é o que dirixe o barco, e o tambor, como ben dixeches, a persoa que marque o ritmo no tambor. Cando o tambor soa, a palada ten que estar adiante. Entón, unha vez soa, todo o mundo mete á vez, bueno, todo perfectamente sincronizado, non? Sí. Bueno, vamos falar tamén con Isabel, como xa nos comentaba Jennifer, ti eres un pouquiño tamén a culpable, non? De que todo isto sexa por fin tamén unha realidade. Contanos, bueno, pois como te animaches a participar tamén nesta actividade deportiva e como foi xestándose todo isto de crear este grupo na cidade de Pontevedra? Bueno, eu coñecín unha moza que me dixo que estaban facendo o dragón ali en Pontevedra e lle preguntei se podía ir un día a miralas, fun e invitáronme a subir no dragón ese mismo día para ver como era. Encantoume a experiencia, pasei no super ben, entonces falei coa entrenadora que é Jenny para ver se podía ir a entrenar con eles, porque eu en esos momentos, pois, físicamente non estaba nada forte. E me dixo que sí, que sin problema ningún, que eles estaban encantados de que fora. E desde ese día, pois, sentíme super ben, tanto física como, sobre todo, psicológicamente. Axudoume un montón, e falei con eles e lle dixen que a experiencia que eu tiña, que a quería transmitir a outras compañeras que estaban na mesma situación miña. E así o fixemos, o sea, falamos con outras compañeiras para ir formando un equipo e poder facer o equipo de BCS, que hoxe en día contamos con el, e bueno, xa tuvemos a nosa primeira experiencia en Verducido, pasámolo super ben, estamos encantadísimas. Claro, e cando lle contaches ao resto das compañeiras que queríades facer todo isto, como foi a súa resposta, a súa reacción? Claro, supoño que algunhas dirían, nós non podemos facer iso, non? Sí, bueno, lle pasou un pouco como me pasou a mí. Eu miraba o inalcanzable, de feito, cando falei con Jenny, dixen, vou a probar, e as primeiras veces que fun, dixenlle, Jenny, isto non o resisto, porque, claro, sinteste sin forza, sabes? Estás nun momento psicológicamente moi baixo. Pero animeinas e dixen o que me había pasado a min, e que gracias a iso estaba mellorando un montón, e que se animaran a probar un día, e ver como lle iba. E a verdade é que todas lle pasou o mismo que eu, o sea, que nos enganchamos de tal maneira que o noso objetivo é que cada unha consiga polo menos outra para ter un equipo cada vez máis grande. Claro, porque iso tamén forma parte, non, da graza de todo isto. Agora mesmo sodes 12 mulleres e claro, vos estades coñecendo unhas a outras, vai moito máis alá do deporte, porque agora sodes 12 amigas, non?
Ahora somos un equipo que estamos intentando incluso ter un club para nós e para que outras persoas se unan e sepan o que é, porque a mellora psicológica, sobre todo, é super importante no proceso que nos levamos. Falamos agora dentro dun anaquiño desa parte psicolóxica, pero claro, quería preguntarche por esos beneficios físicos que ti fuches notando, non? Dende que te embarcaches nesta aventura. Contanos que notaches, non? Que melloras sentiches? Cos tratamientos e coas operacións que levamos, sacan os ganglios, a veces incluso che quitan un peito e che quedan bastantes secuelas. Entonces, unha das secuelas é a linfe que se inflama e nos dá muitísimo malestar e que nos produce a veces pois incapacidades para realizar certas cousas. Co dragón o que conseguimos é que a linfe baixe. Entonces, a non a ter inflamada, a melloría é moi notable. Podemos ter máis mobilidade no brazo e podemos facer cousas que antes non podíamos facer. Dicía, isto está demostrado científicamente, non? Que funciona así, non, Jennifer? Sí, hai algúns artículos de doctoras que sí que puseron en práctica esta investigación e sí que está probadísimo de que é moi bastante bo para tanto físicamente como mentalmente, como, socialmente e demais. Ela é un exemplo clave que coñecemos e a verdade é que é unha gran diferencia. Cando chegou ao clube non tiña apenas forza, decíame, eu non podo de verdade, Jenny, por favor, que estou vos ralentizando os entrenos, e digo, non te preocupes, aquí vimos todos a pasalo ben, se un non pode, hai outras 9 persoas que poden tirar igual, a verdade é que eu fixen que se ela seguise, pero ela agradeceme todos os días que lle insistise en que seguira. Claro, para ti como adestradora dela supoño que tamén é unha satisfacción persoal, non? Ver que isto se está conseguindo, non? Sí, eu como digo sempre, ela é o meu experimento porque claro, non había nadie con cáncer de mama no clube e a min persoalmente dábame medo ou reparo en que, a ver, eu sei que ten unhas limitacións, ela sabe onde pode chegar. Claro. Entón, eu tampouco lle pido máis, ela que anda máis. Entonces, pois, eu encantadísima Falamos tamén desa parte psicolóxica que xa comentábamos antes, de todos eses beneficios mentais, para a saúde mental, que é fundamental. No teu caso, como melloraches nese sentido? Psicológicamente mellorei moitísimo. Moitísimo. O sea, eu estaba bastante fundida en ese momento, porque aparte chega un momento no proceso en que os médicos che dicen, vale, estás ben, relativamente ben, pero non teñen en conta as limitacións que che quedan. Entonces ti psicológicamente sinteste que non eres a de antes, non podes traballar como antes, non podes facer unha vida normal como antes, é o momento en que te ves abaixo e dices, teñome que adaptar a unha nova vida. Eu en ese momento estaba fundida totalmente. Que pasa? Que ao entrar no equipo de Dragón, pois sentíme como un renacer. É como se dixeras, pois non, mira, teño forza, podo facer isto. Os do equipo, a verdad, acolleronnos de maravilla. Eu solo podo decir que para min foron o mellor psicólogo que tuve durante o proceso, porque sentirme ali ao lado deles arroupada, que todos os días me decían, venga, ti podes, non sei que, o sea, unha maravilla, e psicológicamente eso faiche moitísimo ben. Claro, e ademais dentro do grupo hai mulleres que xa estades pois a piques de superar non a enfermidade, outras que xa superaron e outras que están comezando agora, non, todo ese proceso, e supoño que o feito de compartir, non, unha vivencia como a que vos tocou, tirar unhas das outras e apoiarvos unhas ás outras, é tamén unha parte moi importante e ao final créase grupo, non, entre todas vos, non? Creas un vínculo moi grande entre todas nós, porque hai persoas, por exemplo, como eu, que prácticamente terminaron o proceso e están coas secuelas do proceso. Hai outras persoas que ya acaban de diagnosticar o cáncer, hai outras que están, por exemplo, con quimio,
E hai outras incluso que xa o teñen vivido e que o teñen que volver a vivir. Entonces, entre todas falamos de iso e somos como un apoio unhas para as outras. E iso é moi importante. Claro, esta é unha parte, Jennifer, moi importante, non, de toda esta iniciativa deste proxecto. Ti como adestradora, como faz para combinar os aspectos puramente deportivos con esta outra vertente, coa vertente psicolóxica? Pois, bueno, eu non lle vou a decir non fagas isto, non fagas o outro. Cada unha ten que ver o que é capaz de facer, si non forzando demasiado ou, bueno, adaptando un pouquiño os entrenamentos a elas ou algún exercicio en concreto para fortalecer unha parte en concreto do corpo e que lle sexa máis fácil palear. E bueno, pero polo resto fan exactamente o mesmo que outro equipo. Contanos un pouquiño como é esa rutina de adestramento con este grupo. Pois, bueno, este grupo, como ben dicíamos antes, como é bastante social, falan moito mentras quentan, pero bueno, quentamos primeiro, despois baixamos a auga, bueno, temos que baixar o barco do Pantalán, que eso supón un esforzo un pouco grande, porque os barcos pesan máis de 150 kilos, pero bueno, entre todas baixase ben. E bueno, despois pues, facemos o entrenamento que toque, que, a ver, o grupo delas soe ser bastante máis light o entrenamento, pero bueno, non sempre, para que non se acostumbren. E bueno, despois, cando rematamos, subimos o dragón de novo e estiramos un pouquiño, e bueno, así. A ver, vou preguntar tamén a compañeira como se viven precisamente eses adestramentos cando baixades a embarcación ao río Lérez e vos poñedes aí a dalo todo. Como é esa sensación nese momento? Un subidón de energía tremendo. Aí encontrámonos como peixe na agua, o sea, o pasamos pipa. Aparte de entrenar, pasámolo moi ben, reímonos moito. Jenny tenos que poñer a veces no seu sitio. Poñer aí seriedade, non? Sí, porque xa che digo, o sea, estamos todas moi ilusionadas, todas nos sentimos tamén que todas queremos falar sobre a experiencia. No entrenamiento non se pode falar tanto, hai que estar un pouco máis serias, máis concentradas, exacto, na actividade. É unha loita continua que teño, pero levanse ben. Sí, bueno. E despois dos adiestramentos aparte facemos merendolas. Sí, claro, bueno, son unhas reposteiras de primeira. E aparte de todo isto, non, deses encontros, desas merendas, deses adestramentos, fuchedes un pasiño máis alá porque acabades de competir na segunda Copa de España de Dragón en distancia de 500 metros. Como foi esa experiencia? A ver. Bueno, a verdade é que é moi emotiva porque ningunha delas había competido antes e bueno, a verdade é que bueno, sempre se fan nos campeonatos e demais, fanse como un recoñecemento a esas persoas. Entón, pois, bueno, é bastante emotivo, todo o mundo chorando, todo o mundo moi emocionado, entón, bueno, como foi? Moi felices. Choramos un montón, pero de alegría. Sí. Choramos un montón de alegría, un montón de abrazos, de sentimentos encontrados, o sea, foi moi emocionante, moi emocionante. Bueno, é evidente, non, o traballazo que se está a facer neste proxecto, tanto dende o Club de Piragüismo como dende ADICAM, por sumar esforzos para lanzar esta iniciativa tan interesante. Non sei se botades en falta pois máis apoio, non sei se cadra por parte das administracións, por parte de patrocinadores que tamén pois apoien, non, económicamente toda a actividade que se desenvolve nestes colectivos. Sí, a ver, toda a axuda é boa, bueno, que agora cada vez somos máis persoas neste equipo, solo temos 2 dragóns de 12 persoas e somos 27 normalmente entrenando, entón, pois, para min supón unha locura organizar os entrenamentos, porque, claro, sobrame xente onde as meto, entón, bueno, pois, pedir un barco de 22 persoas creo que é bastante, bueno, lóxico. Necesitamos axuda por mediación das institucións, tamén algún patrocinador, porque aparte eso, ás veces estamos empezando
pedimos que si alguien quiere aportar axuda, pois mira, estamos encantadísimas de formar parte de equipo con eles e agradecemos un montón a DICAN a súa axuda. De feito, vamos a ir a unha competición e aí a DICAN nos axudou un montón para o equipo. Estamos encantadas. Solo Bueno, podo pois, decir esa palabra, o sea, encantadas. Pois aí está, nós tamén estamos encantados de tervos hoxe aquí connosco no Verán, coñecer esta iniciativa tan estupenda para estas mulleres que están pois aí loitando contra esta enfermidade. Nos de contado, imos marchar uns minutiños á publicidade, só nos resta coller as nosas copas de viño de Martín Codas, pasalle tamén aí a Isabel, por favor, e brindar. Moitísimas grazas e moita saúde. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Xa estamos de volta no Verán, imos agora coa nosa axenda con algunhas das principais citas para as vindeiras datas na nosa contorna. Comezamos con Voz de Muller. Sei que ás veces custa comprender o xeito en que cada... A cidade de Pontevedra acollerá este ciclo de concertos entre o sábado 6 e o mércores 10 de agosto. Entre as convidadas, Pongo, Rocío Barrio, De Vacas, Ginebras e esta que estamos a ver, Guadi Galego. Todas as actuacións serán de balde na Praza da Ferrería de Pontevedra. Pode que a miña determinación e a túa mala educación nos salven das velutinas. En Vilagarcía prepáranse xa pro San Roque e pro regreso da Festa da Auga. E tú bailando, bailando. As festas arrancarán o xoves día 11 coa lectura do pregón a cargo de Xoanqui Ameixeiras. Ese mesmo día, concerto de estes que están a ver, a la Love You. Tamén están programados os concertos de Los Motores, Barón Rojo, Natalia Lacunza ou Uxía Lambona e a Banda Molona. E o martes 16, xa saben, a Festa da Auga, de interese turístico nacional. Me voy muriendo mientras bailas. E outra cita máis no Concello de Cerdedo Cotobade, o lugar de Cuspedriños acolle este domingo día 7 as súas rapadas bestas. A xornada arrancará ás 12 do mediodía coa subida das bestas ata o Curro e logo a separación dos poldros. Ao mediodía haberá xantar campestre e a partir das 5 a rapa, na que poderá participar calquera persoa que o desexe. A cita, xa saben, na parroquia de San Xurxo de Sacos, no lugar de Cuspedriños. E Portodosón transformouse estes días nun auténtico poboado celta. A localidade recuperou a súa feira celta cun gran éxito de participación. Milleiros de persoas acudiron a esta cita que, edición tras edición, vai sumando novos seareiros. É unha reportaxe de Carlos López e David Costas. Hola Dani, hola amigos do Verán. Hoxe viñemos ata aquí, ata Portodosón. A que? A Feira Celta. Así que imos a ver que hai por aí dentro. Moi boas, como está sendo a feira hoxe? Bien, Pontevedra es una feria muy chula, el pueblo le gusta mucho y se involucra y trabajamos, sí. Vale, ¿de dónde venís vosotros? De Elda, de Alicante. ¿Recorréis toda España? Sí, en verano hacemos ruta por Galicia, llevamos ya un mes y una semana por aquí dando vueltas. Sí. Aquí, en Portodosón, como se inicia esta iniciativa?
Isto xa empezou fai unha chea de anos, esta, se non me equivoco, debe de ser a 16ª edición ou algo así. A verdade que despois de 2 anos de Covid e non poder ter a Feira Celta, si temos moitas ganas dela. Este ano, con respecto ao ano 19, hai sobre uns 40 puestos a maiores, o que estamos moi contentos por iso, e a verdade, onte para ser viernes había moitísima máis xente que outros anos, aínda que o día fuerte realmente suele ser o sábado pola noite e o domingo pola tarde. Este ano quedamos moi contentos ca cantidade de xente que hubo onte. Bueno, muy buenas, ¿cómo está siendo la feria? Pues bien, aquí muy a gusto con la gente de Porto do Son y tratando de traer el producto de Lugo un poquito para acá, para los turistas y para la gente de aquí, de esta tierra. Todo esto lo comían los celtas, ¿no? Todo esto lo comían los celtas, así estaban ellos, bien cuadrados. É moi divertido, ademais, porque antes non se celebraba por a COVID. E agora que volve a revivir todo, disfrútese moito. Está pasando ben. E a tarde que vas a ver? A tarde, pois, mirar os postos e ver os espectáculos que salen os trasgos, o diaño, o de Moma e o Dragón. Por suposto que vamos a disfrutar. Vamos estar mañán tamén, porque está ben para aquí dar outra volta por aquí, tomar uns viños por aquí, tomar uns ribeiriños ou uns unha cousiña de uns petiscos, unhas tapiñas, que é o ideal daqui, básico, con curso de tapas e todo eso que se origina por aquí. É un pueblo moi bonito este de aquí. Tamén moita festa en Pontearnelas, a localidade encheuse de troula para celebrar a Santa Marta. Non faltou nin o churrasco, nin o polvo, nin as rosquillas e, por suposto, tampouco faltou un equipo de Canal Rías Baixas. Todos os anos vimos aquí a Jolgorio, este Jolgorio. Efectivamente, isto non se pode faltar, todos os anos aquí un ano máis, e despois da pandemia a verdad que apetece. De aquí, esta parte é de Villa García, e nós somos da parte de Vigo. Somos de Lisboa, vamos caminhando faz 8 dias. Sí, é o segundo ano que pasamos por aquí a festa. Es un poco diferente, pero al final en España siempre es básicamente lo mismo. Comer bien, beber bien, pasarlo bien con los amigos, cuidar a los que vienen de fuera. Levo moitos máis en Argentina que en España, pero somos gallegos de Villalonga, Sanxenxo, aproveitamos para estar acá en Galicia, vimos todos os anos, e hoxe invitarnos a Santa Marta, en Pontearnelas. Pues venimos de Granada y estamos por aquí porque mi abuela es de Cambados, de Vilariño, y mi madre también. Muy bien, fabuloso, la verdad que es fabuloso, muy bien, muy bien. La buena compañía, material estupendo y bueno, la parte de por aquí está preciosa, la verdad que todo muy bien. Vamos a comer el pulpo y el churrasco y terminar de pasar el día. Tomar o pulpo, o ir misa e pouco máis. Yo es la primera vez, pero bueno, ella creo que ya la conoce. Ya, yo cuando era cría casi ya no me acordaba. Pero maravilloso, mira tú qué género, qué producto, qué churrascos, qué pulpo. Vamos a volvernos locos con el party que forma Rodrigo. Yo sé que te gusta mover tu cuerpo en el más reggaetón. Si tu cuerpo pide más, vamos a darle más. Nos recomendaron venir a Santa Marta a probar el pulpo y está exquisito, la verdad. No lo habíamos probado todavía, ya nos marchamos el domingo y lo estamos disfrutando a tope. Todo divino, el pulpo riquísimo, el vino riquísimo, el ambiente tú ya ves, de maravilla.
Sí, pulpo y ternera, estaba muy bom. Hemos comido un pulpo muy bueno y ahora una costilla que también está muy bueno, regado con el tinto de Barrantes. Y ahora pues a tomar el café de pota, el famoso. Vinimos directamente a la pulpeira aquí a comer pulpo. Ya estamos en fiesta, música de otro planeta. Neta, que mi baile sexy, esa es mi meta. Y dale mami, aprieta. O pulpo en sí non ten ningún secreto de que este. Bo depende do paladar de cada un. Hai quen lle gusta duro, que trisque, que este blando. Eso, se aunque lle gusta blando, lle poñemos que trisque, vai a decir que está duro. E aunque lle gusta que trisque, lle poñemos blando, vai a decir que non vale. Entón, eso vai un pouco no paladar. Si é certo que hai un punto nel que é o punto de cocción que lle intentamos dar para que lle valga a todo o mundo. Na calidad, eu diría que o secreto é que o pulpo sea bo, sendo bo pulpo, tendo boa calidad, non ten problema, todos os pulpeiros sabémoslo facer, todo o mundo lle gusta comer, a prueba está como está a pulpería ahora mismo. Es la primera vez que hemos venido a Santa Marta, nos hemos metido para untarnos las orejas, que estamos medio sordos, y nos vamos bien. Me parece que é por oído, pero a mí non me vai facer moito efecto porque non oio nada.
nosa seguinte convidada é unha estrela internacional, foi unha muller decisiva para conseguir isto, que España se proclamase campeoa de Europa de fútbol sala feminino hai tan só unhas semanas. Silvia Aguete, que tal, moi boas? Hola, moi buenas. Benvida ao Verán Verán. Quero comezar precisamente por esta xesta, non? Dame un pouco de respecto, incluso a tatela na má, case que vou deixar aquí na mesiña. Pois preguntarche por esa experiencia, de novo campioas de Europa de fútbol sala feminino a comezos de xuño. Supoño que aínda moi recente todo e espertando, non, de todo ese soño. Sí, la verdad que una experiencia como esa es como que pasa súper rápido. Sí que es verdad que bueno, lo celebramos en el mismo sitio porque se repitió en Gondomar otra vez, pero la experiencia fue totalmente diferente. Sí que bueno, durante el partido fue la verdad que bastante llamativo para la gente que estaba allí porque tenía como un poquito de todo, porque fue un poco in extremis, llegamos a los penaltis o prórroga. Y la verdad que cuando se dan las cosas así es como que las disfrutas muchísimo más y fue lo que pasó. Claro, todos esos penaltis, a prórroga, o teu papel como porteira foi determinante para que finalmente o triunfo acabase en mans de España, non? Sí, bueno, yo esperaba que no fuera todo tan complicado y que no tuviera que tener yo tampoco tanto protagonismo, pero la verdad que fue soñado porque sí que bueno, que pude ayudar a la selección a hacerse campeona de Europa, pero la verdad que muy contenta por el grupo en general, porque ya se había aplazado el europeo por la guerra de Ucrania, también por el COVID, o sea, es como que no daba llegado, siempre había alguna circunstancia que no lo impedía. Entonces, pues bueno, pues mucho más contentas. Claro, lendo a prensa eses días, prensa daqui da nosa contorna, tamén a prensa deportiva, todos coincidían, o papel de Silvia foi determinante, te puxeches ali como un auténtico muro diante da portería e finalmente, pois, reto conseguido, non? Sí, reto conseguido, por supuesto, y la verdad que la selección española es bicampeona de Europa, que yo creo que pocos equipos pueden decir eso y en un plazo tan corto de tiempo. Y nada, tenemos la siguiente Eurocopa aquí a la vuelta en el 2023, porque esta fue la aplazada por COVID y demás, entonces ya tenemos otra competición a la vista y a ver si tri. E na selección, ti és de Pontevedra, pero cando a ti hai tamén outras xogadoras tamén galegas, moito acento galego na selección española de fútbol sala feminino. Temos moito talento, non, neste mundo aquí en Galicia. Por suerte sí, en Galicia siempre el fútbol sala femenino tuvo mucho tirón, hay muchas niñas que practican este deporte y desde la Federación Gallega siempre lo impulsan y consiguen que cada vez seamos más las que representemos a Galicia en la selección. Levades 2 Eurocopas, 2 triunfos consecutivos, un reto dende logo nada doado, xa comentabas ti agora, non? Ese novo desafío da seguinte Eurocopa no 2023. Como vos adestrades para manter ese listón e ir a pola terceira? Es complicado porque al final sí que por ejemplo en esta se alargó mucho el tiempo de preparación, y en esta va a pasar totalmente lo contrario, porque ya está ahí en marzo y en octubre ya se celebra el pre-europeo. Y son muy poquitas concentraciones, pero al final es el listón que tú te pongas en tu propio club, que al final es donde trabajas día a día y ahí es donde tienes que mantener el listón lo más alto posible para llegar a estas competiciones y dar la talla. Supoño que este doble título, non, conseguir 2 Eurocopas unha tras outra, é tamén un gran impulso, non, para todo o deporte, non só aquí en Galicia, en Pontevedra, de onde ti é, sino que a nivel español é un impulso brutal, non? Es que de hecho esa es nuestra idea, es nuestro foco a la hora de ganar este tipo de competiciones, porque por desgracia el fútbol sala femenino tiene pocas competiciones oficiales y esta a nivel internacional es la única que tenemos, entonces pues intentamos darlo todo pues por eso, para seguir impulsando nuestro deporte, seguir dándole referentes a las niñas que vienen por detrás practicando el fútbol sala y al final es eso, es intentar dar pasitos para que esto mejore. Bueno, esa Eurocopa foi a comezos de xuño, supoño que algo puideches descansar, aínda que, bueno, non moito, porque estamos a un ano da seguinte e a Liga comeza, se non me equivoco, contra finais de outubro, o sea que isto non para, non? No, y de hecho este año es que fue todo súper cortito.
porque bueno, al final pues eso, la competición se atrasó mucho más y las vacaciones pues son mucho más cortas, pero al final si las circunstancias son esas, pues ya ves tú, encantada de que todos los años las vacaciones sean mucho más cortitas. Y ahora sí, ahora pensando ya en la liga, ahora en agosto empezamos la pretemporada y ya focalizadas en outra cosa. Tis porteira do Marín Futsal, de primeira división, como te adestras, como te preparas, non, para esa volta, non, agora que estamos en vacacións? Pues ahora en vacaciones siempre tienes que hacer algo de trabajo, porque si no, cuando llega agosto y empiezas a entrar con el equipo te mueres, porque siempre las pretemporadas tienen la fama de ser la peor parte del año. Y nada, al final es ser constantes, hacer los trabajos que nos mandan desde el club, y ahora en agosto, de hecho ya mañana empiezo a entrenar con el club y ya pensando en la liga. Ti ademais, a túa carreira sempre estivo moi apegada á nosa terra, porque xogaches en Poio, en Moaña, agora en Marín. Supoño que é un privilexio, non, poder facer o que che gusta, dedicarte ao que che gusta e ademais pretiño das túas orixes, da túa casa. Sí, es una suerte que haya tantos equipos gallegos. Al final tienes la posibilidad de jugar en primera división dentro de tu comunidad. Hay muchas jugadoras que esa suerte no la tienen y tienen que desplazarse para poder hacerlo. Por suerte en Galicia, ya por la historia que tenemos de fútbol sala, pues puedes tener el privilegio de poder disfrutar de la máxima categoría aquí. Ahora mesmo tes 35 anos, como debuxas ou como se presenta o teu futuro a longo ou medio prazo? La verdad que a largo plazo no me lo planteo, porque prefiero ir temporada a temporada. Al final, si todos los años son como este, pues ya te diría que de aquí a, no sé, a unos cuantos años, pero prefiero no planteármelo a largo plazo, porque al final en el deporte las lesiones, también el estado anímico, cómo te encuentres, cómo vayas llevando el año, al final es lo que te ayuda a definir si sigues o si no. Entonces prefiero despacito. Bueno, revisando o teu historial, a ver, 2019, elixida como a mellor porteira de fútbol sala de todo o mundo. Como se recibe un recoñecemento deste nivel, non? Porque imos de un cara a outro, non? Como recibiches aquel recoñecemento? Fue inesperado, la verdad, porque no sé, no te imaginas llevarte un reconocimiento de ese tipo y por desgracia a mí me tocó en plena pandemia, me pilló encerrada en mi casa y tampoco tuve la opción de celebrarlo como me gustaría, pero la verdad que sí que es un orgullo que te reconozcan, que valoren el trabajo que haces. Iso foi no 2019, pero non queda aí a cousa, porque antes, a ver, no 2018, tamén no 2021, segunda mellor porteira do mundo, no 2017 quedaches de sexta, na temporada 17-18, premio a mellor porteira da Liga Española de fútbol sala. Como se chega a conseguir todo isto? Como traballaches para acadar todo isto? No lo sé, al final es hacer lo que te gusta. Yo la verdad que no me planteo, al final estos reconocimientos, bueno, los agradeces, pero al final no estás pensando en ello, esto llega solo. Yo solo pienso en disfrutarlo, en hacerlo mejor, sí que soy muy exigente a la hora de intentar mejorar, y yo creo que eso es lo importante, intentar mejorar y no pensar en otra cosa. Esto la verdad que te hace sentir muy orgulloso, porque sí que lo valoras, pero al final es sentirte bien contigo mismo y poco más. Bueno, e máis alá de todos estes recoñecementos dos que estamos a falar para este deporte, como para moitos outros, tamén é moi importante a visibilidade. Non sei se crees que neste sentido se foi avanzando o suficiente nos últimos anos. Yo creo que eso es lo que más echamos de menos, por lo menos en el fútbol sala femenino. De hecho, la final de la Eurocopa de Gondomar no fue retransmitida en directo, y sí que en ese sentido pues como que te frustra un poco, te hace sentir un poco ignorada. Claro. Pero ya te digo, nosotros a pesar de todos los obstáculos y de que, bueno, seguimos peleando para que nos den ese espacio que creo que nos merecemos, porque la selección española de fútbol sala ya no puede hacer más méritos para merecerse... Non pode chegar máis alá porque está arriba de todo. No puede hacer nada más para merecerse tener la visibilidad que se merece, así que nosotros seguiremos pidiéndolo y ojalá se dé. Bueno, por exemplo, nos últimos tempos sí que vimos algún que outro avance, non? Por exemplo, recentemente esa retransmisión da Eurocopa de fútbol feminino que se retransmitiu en directo pola primeira cadea de televisión española, non? Pouco a pouco parece como que se van conseguindo obxectivos, porque hai uns anos impensable, non? Que a primeira votase esos partidos. A mí me da envidia sana verlo. Ojalá que lo que avancen ellas nos ayude a avanzar a nosotros, porque al final todo lo que sea bueno para unos es bueno para otros.
Así que ojalá que sigamos así, porque es lo que dices tú, hace unos años esto no lo imaginábamos, que fuera noticia, que el fútbol femenino pues llenara estadios y que incluso en muchas situaciones superara al masculino. Como se pode facer para continuar avanzando neste camiño e para que o deporte feminino acabe equiparado nas mesmas condicións que o masculino? Ojalá supiera la fórmula, si supiera la fórmula sería todo mucho más fácil, pero bueno, yo creo que las instituciones sí que tienen que dar un pasito adelante y al final son ellos los que deciden cuando las cosas tienen que ir mejorando, ir equiparándose. Y por nuestra parte yo creo que ya lo estamos haciendo todo, yo creo que ahora está del otro lado el que tiene que tomar las decisiones. Falamos das institucións porque o que comentabas agora, non? A parte de seguidores, de público, cada vez hai máis presenza de seareiros nas gradas cando hai un torneo feminino, o sea que pouco a pouco, polo menos na parte social, na masa social, sí que se está movendo moito máis que antes, non? Sí, yo creo que repercusión. De hecho, el pabellón de Gondomar en la final de europeo estaba lleno de gente, de españoles, de portugueses. Yo creo que el fútbol sala femenino llama, el deporte femenino llama en todos los sentidos. Y es lo que dices tú, la masa social nos sigue y yo creo que más demostración que esa no hai. Máis apoio por parte das administracións, non sei se tamén máis apoio por parte do sector privado, patrocinadores, empresas tamén que vos apoyen. Como ves nese sentido? Sí, esa parte siempre es súper importante. Al final los clubes necesitan apoyo, necesitan financiación y para también a nosotros trasladarnos la mayor seguridad posible a nivel profesional y poder mejorar nuestras condiciones. Y eso también parte de un buen apoyo, ya solo de las instituciones públicas como de las privadas. Bueno, falábamos aí un momento de que estás agora mesmo nuns momentos de descanso, xa a piques de retomar non a rutina habitual, pero supoño que nestes días de lecer, gozando do verán tamén por aquí polas Rías Baixas, combinas non esa parte de desconexión con algo de actividade física. Contanos un pouquiño como estás vivindo estas vacacións e como pasas os días de lecer. Sí, está siendo todo un poquito express y sí que aprovecho porque yo de hecho soy de aquí de Meaño, entonces vengo aquí a Sanxenxo con frecuencia y si no es de paseo pues vengo a hacer algo de deporte, incluso a disfrutar del puerto de Sanxenxo, que al final esto atrae a muchísima gente. Y la verdad que mi día a día es eso, una mezcla de deporte porque tengo que hacer todos los días algo de actividad por el club y luego disfrutando de las Rías Baixas, que al final es el privilegio de poder vivir por esta zona tamén. Bueno, ademais é unha zona onde se practica moito deporte, non só aquí na zona do Salnés, tamén na cidade de Pontevedra, non é unha zona de moitísimo movimento deportivo en distintas disciplinas, verdade? Sí, la verdad que incluso en Pontevedra, porque mis padres viven allí, hace poquito estuvo el triatlón en Pontevedra, así que es una zona en la que la gente practica mucho deporte, hay muchos deportistas de alto nivel aquí en la zona de Pontevedra. La verdad que es un privilegio de tener tantos deportistas a alto nivel. Bueno, pois Silvia, foi un placer recibirte hoxe no Verán. Parabéns por todo o que estades a conseguir e que sirva tamén esta entrevista para ir un pasiño máis adiante e tamén a contribuir a esa visibilización do deporte feminino, do fútbol sala feminino tamén a través do Verán. Se te parece, rematamos brindando con esta medalla, ademais aquí brillando no medio do Albariño. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán, imos agora coa sección Planeta Rías Baixas, porque xa saben, aquí temos un mundo de cousas que amosarlles. Hoxe cruzamos a ponte, imos ata a Illa de Arousa para descubrir o seu rico patrimonio industrial. A nosa guía local é Ana Millán. Benvidas e benvidos ao Concello de Illa de Arousa, o meu nome é Ana e hoxe estou aquí porque me gustaría amosarvos os novos elementos que incorpora a antigua fábrica de Godai e que van a transformar a Illa de Arousa en todo un referente do patrimonio industrial de Galicia. Bueno, pois esta pequena illa vai ser o escenario perfecto para falar de como foi a revolución industrial en Galicia, que está moi vinculada coas industrias de pesca. De feito, na Illa de Arousa, xa dende época antigua, temos indicios de que
Na época romana houve un asentamento próximo á zona do Faro, donde xa se practicaba a salgadura. Todo este conxunto industrial está integrado, como falábamos, de diferentes elementos, e un deles é o muelle de Pau, que é un muelle de madeira que era de uso exclusivo das fábricas, que era onde descargaban a sardiña que chegaba en dornas xeiteiras, ademais de todas as materias primas precisas para elaborar os salazóns, pero tamén as conservas. Para falar desta revolución industrial temos que falar tamén dos seus protagonistas, os chamados fomentadores cataláns, que eran comerciantes que inicialmente chegan dende Cataluña para vender os seus augardentes e licores, pero que ven na abundante sardiña das rías galegas toda unha oportunidade de negocio. E pouco a pouco o que van facendo é mercando as mellores ubicacións na ría para construir ali as súas factorías de salgadura. Esta construción que vedes detrás miña é unha desas factorías, neste caso da familia Godai, porque a Galicia chega moitas sagas, e no caso concreto da Illa de Arousa son a familia Godai. Estes industriais da pesca, estes fomentadores cataláns, despois de establecer na ría as súas factorías de salgadura, dan o salto ás fábricas de conserva. E o detonante foi precisamente esta fábrica, porque foi o señor Juan Godai Gual quen, nun viaxe que fixo a Francia, concretamente a Bretaña francesa, descubre toda unha tecnoloxía, toda unha innovación que incorpora na Illa de Arousa, convertendo este edificio que estades vendo na primeira fábrica moderna e de produción industrial de toda Galicia. Detrás miña vedes as mesas de azulexos que era onde se empacaban, onde se lataban as sardiñas, e ao fondo tendes tamén as mesas orixinais onde se aceitaba ou se botaba a salsa correspondente. Isto que estades vendo agora é o interior da antiga factoría de salgadura da familia Godai. Aquí era onde se salgaban a sardiña, en Salmoira, concretamente nestes lagares de pedra, e despois, na zona do Morto, era onde se introducían en barricas de madeira, chamadas tabais, e eran prensados para obter como resultado os deliciosos arenques. Outro dos elementos recentemente recuperados e que forman parte do conxunto son as casas modernistas. Unha era da familia Godai e outra eran de dúas familias xa galegas, o Sotero dice Otero, que logo tamén impulsaron unha factoría a carón da fábrica. Os cataláns, ademais da súa industria, da súa innovación, traen tamén con eles un estilo arquitectónico que, digamos, atopa un referente en Cataluña, como é o modernismo, o arte novo. A carón das casas modernistas poderedes visitar tamén os xardíns destas familias aburguesadas. Ahora estamos concretamente no xardín da familia Godai, donde poderedes ver tamén diferentes especies foráneas, como a magnolia grandiflora, as camelias, que eran todo un símbolo de distinción. Para finalizar, quixera contarvos que estamos a traballar na posta en valor da ruta industrial, un percorrido polo centro da Illa de Arousa para recorrer todas as ubicacións onde estaban asentadas diferentes fábricas de conserva e tamén fabriquíns a mediados do século XX.
Bueno, a música estivo sempre moi presente na vida do noso seguinte convidado, cunha carreira que, dende logo, ten aínda moitos éxitos por diante. Javier Lago, que tal? Moi boas. Hola, que tal? Como Benvido ao Verán. Hoxe ves acompañado, ademais, dun compañeiro moi especial, Alejandro Pérez. Que tal? Como estás? Moi ben. Bueno, Alejandro participou contigo na grabación do videoclip da túa última canción. Dentro dun anaquiño, Alejandro, falo contigo, pero que antes lle quero preguntar a Javier algunha que outra cousiña para conocernos un pouquiño mellor. Se te parece, situámonos en riba dun conxelador nun bar de Pontevedra cando ti tiñas máis ou menos 3 anos, non? Foi aí cando comezou, digamos, a túa carreira musical, non? A ver, sempre falo diso como unha anécdota bonita, non? Miña nai di tamén 2 anos, eu intento ser un pouco máis terrenal, 3 anos me parece unha idade xa demasiado pronto para empezar. Pero sí, sempre tiven esa cousa de cantar en calquer lado, de montar un espectáculo, de montar un show dende pequeniño, bueno, ata aquí hemos chegado. Ese espectáculo que montaches nese bar tiña algo que ver con cancións de Disney, non? Sí. Que tan presentes estiveron na nosa infancia. Sí, claro, eu, vamos, xeración Disney total, dormíame todas as noites cunha cinta das cancións das princesas, das cancións das películas da miña época. Bueno, unha cousa que mamei dende pequeno. Bueno, ti, xa che digo, toda a vida, non? Aí coa música e tralo teu paso polo grupo Australia, no ano 2020 decidiches comezar a túa carreira en solitario. Por que te decidiches a dar ese paso? A ver, foi un paso natural, tiña un montón de cancións que ia compoñendo por mí mesmo e tal, e pareceme un paso natural comezar a publicar material sen estar pensando en exactamente como quero que soe, simplemente pois guitarra, voz e tal, tivo boa aceptación, e bueno, aquí estamos. E despois de varios sinxelos chegan este 2022 Nada tiene sentido, unha canción que, como ti dicías cando a presentabas, que naceu despois de limpar rincóns escuros que querías ocultar. Bueno, como foi ese proceso ata chegar a Nada tiene sentido? Bueno, foi un pouco complicado, a canción nace en medio do verán pasado, cando, bueno, unha serie de sucesos relacionados con Samuel, o rapaz que asasinaron en Coruña, pois un empeza a pensar sobre a responsabilidade que temos como individuos eu que creo que o gran poder é o poder da palabra e todos os momentos que se montaron nas redes, pois foi un momento moi especial. E comecei a tomar notas, comecei a escribir uns primeiros esbozos do que acabaría sendo Nada tiene sentido. E bueno, uns meses despois comecei a falar con Sete Sousa, o produtor da canción, bueno, tamén quería darlle un pouco de, bueno, por influencias que tiña no momento, que sigo tendo agora, quería darlle un componente un pouco máis electrónico, darlle unha volta de tuerca a miña música. E así foi como naceu Nada tiene sentido. E esta canción supuxo tamén o nacemento dunha nova estrela, porque claro, Alejandro participa no videoclip da canción. Bueno, antes de nada, Alejandro, teño que preguntar de onde ves e cantos anos tes? Pois eu son Alejandro, teño 11 anos. Eu son de Estribela, está entre Marín e Pontevedra. Moi indeciso, porque nunca súpense de Marín e Pontevedra. Iso lle pasa máis de un, se cadra. A ver, contame, como foi iso cando Javier contactou contigo e che dixo, mira, que estou facendo unha canción nova e quero facer un videoclip no que eu vou sair bailando e necesito alguén como a ti para que me acompañe neses bailes. Que pensaches cando che contou Javier todo isto? Pois eu quedei flipado, o sea, quedé encantado de poder colaborar con un cantante. Fue maravilloso cuando me lo contaron. ¿Sí? Fue una de mis mejores noticias, ya no sé de qué manera puedo contarlo, fue una de mis mejores experiencias. Contame, claro, unha vez que lle dixeches a Javier, bueno, veña, acepto, vou participar na grabación do videoclip, que che tocou facer dentro do videoclip, a ver? Pois eu, máis que nada, bailar é o mío. Eu tiña que bailar certas partes do videoclip,
algunas acompañado de Javi, outras non. Pois iso. E como foi eses preparativos antes do día da grabación? Porque supoño que, claro, tiveches que aprender unha coreografía, ensaiala moito, como foi todo ese proceso? Pois o proceso foi ben. O primeiro día eu estaba moi emocionado de ensaiar con Javi. Empezamos os bailes e as partes de cada un e estuvo todo moi ben, foi todo moi ben. Claro, non es que ti bailabas só, non tiñas problema, pero cando che tocou bailar con Javi, a ver, como foi iso? Pois eu estaba totalmente agradecido. Gustoume moito bailar con Javi esa parte en concreto, porque para mí era a máis importante do videoclip. Ti bailas moi ben, porque eu xa vin o vídeo unhas cantas veces, o fixechedes moi ben os dous, pero claro, ti tes un segredo, porque és alumno dunha escola de baile. Contame máis ou menos canto tempo levas bailando, dende cando che gusta bailar? Pois a mí gustame bailar dende os 4 anos, pero eu non me había dado cuenta, e a miña familia tampouco. Pois eu iba á piscina en Campolongo, e cada vez que me tocaba non quería ir. Eu dicía que non quería ir, que quería quedarme a ver. A miña nai un día preguntoume, eu dixe que quería quedarme a ver as chicas bailar, entón apuntáronme a esa escola de baile, pero me durou pouco, así que buscamos outra escuela, y no me gustaba mucho, la verdad, porque no toleraban ciertos bailes como bailen, sí, lo toleraban más como otras cosas. Sí. Entonces, un día me hablaron de una escuela que decían que estaba muy bien, chamaron, reservaron para que eu pudiera ir a probar. Gustoume moito. O día de hoy sigo nesa escuela. Esa escuela e a miña familia é donde máis cómodo me siento. A ti pasouche un poquinho como lle pasou a Javier, que lle preguntábamos antes, non? Que el xa con 2, 3 anos comezaba a cantar aí enriba dun conxelador. A ti máis ou menos xa de toda a vida, podemos dicir que che gusta bailar, entón? Sí. Bueno, e contame, claro, neses bailes, claro, cando tiveches que bailar con Javier, vamos a hacer como que non nos escoita agora, costoulle un pouco aprender a él a coreografía, porque claro, él oficialmente cantante, entón isto de bailar, que tal se lle deu a Javi? Pois, sí, bastante ben para ser cantante. Ai, gracias. Bailaba bastante bien. Claro que sí, un vídeo, por certo, que foi grabado no Instituto A Xunqueira 2 de Pontevedra, o teu cole, Javier. Como foi ese regreso, esa volta ás aulas, precisamente con todo este tema de fondo que ten a canción, que se centra no acoso escolar, e como foi esa volta, non? A toparte por eses corredores donde medraches? Sí, foi unha experiencia moi fuerte, además coa coreógrafa da coreografía, Nana Rivadulla, que tamén foi unha compañeira miña desa etapa, foi como que encaixaron moitas cousas para este videoclip. Foi unha experiencia super fuerte, moi sanadora. Chegas dende outro punto de vista, chegas cunha madurez que obviamente non saes, que non a teñes cando saes, pero foi, sí, sanadora creo que a palabra, creo que é un punto de inflexión entre separas xa podes ver as cousas que pasaron con outra perspectiva. Falamos dun tema moi serio como é o acoso escolar, que neste caso pois tamén ti viches en primeira persoa, como moitos outros tamén pois en algún momento pois tiveron ou tivemos que sufrir o que estás comentando, non? Rachar con todo iso, deixar de que este tema sexa un tema tabú, facer bandeira del, non? Supoño que tamén foi como unha liberación persoal, non? Totalmente, eu sempre digo que eu non son un exemplo de nada, eu non o levei como tiña que levar, tamén tiven moita sorte, porque hai xente que o pasa moito peor que a min, pero sí que é certo que empezar a falar do tema comezou a deixar entrar o aire nesa ferida, non?
ata entonces era unha cousa que eu mantiña en secreto e pensaba que desa forma se olvidaría, ¿no? Pero nunca é así, hai que afrontar este tipo de cousas, hai que falar deste tipo de cousas e hai que empezar a poñerlo encima da mesa. Un tema, como ti decías agora, non? Que se mantiña en segredo, non? Na xente da nosa xeración, dos que andamos entre os 20 e pico e 30 e poucos, como sería no meu caso, crees que agora as cousas cambiaron un pouco, que agora se trata este tema dende outro enfoque, dende outra perspectiva? Sí, eu creo que sí e quero pensar que sí, ademais. Sí que pode ser que este tipo de noticias negativas que sí que saen son o mellor máis fortes do que saían antes, pero eu quero pensar que os chavales de hoxe en día están moito máis concienciados e se educan entre si mesmos. A raíz de Nada tiene sentido, fun dar unha charla e a presentar o videoclip ao colexio de Alejandro, o Sagrado Corazón de Placeres, e foi tamén unha experiencia moi bonita falando do acoso escolar tan abertamente cos profesores, cos alumnos, había alumnos de 10 anos máis ou menos e outros de 14, 15, que xa entrabas en materia máis profundamente. Gustoume moito ver como se enfrentaban a cousas que eu non fun capaz nese momento e como falaban abertamente. Sempre había algún que non quería prestar demasiada atención, pero en contraposición a eso sí que había moita xente, moitos chavales moi implicados no tema, e foi unha experiencia super bonita que saín moi reforzado tamén. Se lle pode contar a rapazada como a eles de 11 anos que están a piques de converterse xa en adolescentes, nunha idade problemática, non, para o tema do acoso escolar, que lles transmitiches nesa charla? Bueno, pois eu creo que o que falábamos antes, de que hai que falar do tema, hai que atopar ese adulto de confianza, hai que acostumarse a que non ten nada de vergonzoso todo este proceso, todo o que poda acontecer, e que sobre todo gustoume poder dar esa especial lección de que o mellor síntese só, pero se esa persoa se arropa, se xunta con máis, fan un equipo e poden enfrentarse a esa persona que pode estar facendo dano a outro neno. Vou preguntar a Alejandro que aprendeu desa charla que foi Javier a dar ao teu cole, Alejandro? Pois aprendín que o acoso non é unha solución hoxe en día, que hai que enfrentar os problemas de frente e non quedar separados, que hai que buscar unha solución e que se tes algún problema contarlle ás túas persoas, porque elas poden axudarte en todo. Dá gusto escoitalo e creo que ten a lección ben aprendida. Parece que hai esperanza, non, nas próximas xeracións que o tema se está polo menos tratando, non? Que é o que dicíamos agora. Esa foi a sensación da esperanza de, vamos a evolucionar. Bueno, as críticas a esta nova canción de Javier Lago son moi boas, tamén a xente que opina dese baile, vendovos aí os dous bailar, pero claro, quero che preguntar a ti, Alejandro, polas críticas que recibiches, polas opinións que che contaron os teus compañeiros de clase, os teus amigos, a túa familia. Contame un pouquiño que che dixo a xente cando viu o resultado final. Pois moita xente dixo que lle gustaba moito, que nunca habían conocido a ese cantante, pero que les gustó mucho el baile, la canción, el videoclip, todo, que les gustó todo. Varias personas también empezaron a ver el vídeo y también comentaron, hicieron críticas, y que por cierto son críticas muy buenas. Y pues yo creo que estoy de acuerdo con esas personas, que a mí el videoclip me encantó el resultado final y cómo quedó cada detalle. A ver, xa saíches nun videoclip, xa entrevista en exclusiva aquí no Verán. Que che gustaría facer no futuro? Cales son aí as túas metas de futuro? Pues todavía no lo tengo claro, porque hay muchas cosas que me gustan y muchas cosas que se me dan bien, y no sé aún a qué me voy a dedicar, cómo voy a terminar o cómo voy a empezar. No sé si voy a ser lo suficientemente bueno, pero espero que sí, y espero que en el futuro ya tenga claro lo que yo
voy a querer hacer. Pois dende logo, claro que sí, dende logo apuntas maneiras aí con 11 anos acompañando a Javier nesa canción, nese videoclip. Foi un auténtico placer recibirvos aquí os dous. Parabéns en especial a Alejandro polo ben que o fixo nesta entrevista, que estaba aí un pouquiño nervioso, pero saiulle moi ben. Se vos parece, imos ir marchando, imos despedir o programa desta semana. E claro, tanto que falamos desta canción e deste videoclip maravilloso no que saen Javier e Alejandro, que imos despedir lóxicamente o programa pois con ese videoclip. Agora temos que rematar como facemos habitualmente no Verán, pero hoxe cunha excepción, porque imos brindar Javier e eu con Martín Codas, pero Alejandro tocoulle un vasiño de auga. Así que nada, parabéns polo vosso traballo. Moitas grazas. Aí está. Hace tiempo que ya no puedo cantar, que ya nunca estoy presente, solo me quedo a mirar. Desde atrás donde todo es indiferente, donde pasan las mañanas y las tardes y ya todo es igual. Y el tiempo se detiene, y se detiene el tiempo en mí. Hace tiempo que ya no puedo gritar, solo callo y me revuelvo en soledad. Y en las noches más oscuras me verás cerrar los ojos a ver si pasan ya. Y el tiempo se detiene, y se detiene el tiempo en mí. Hazme sentir que nada tiene sentido, que no es necesario fingir. Llévame allí donde no llega el peligro, donde duermo a salvo al fin. Hace tiempo que el silencio puede más que las armas más cobardes que me quieran disparar. Y a mi templo solo yo puedo pasar, no habrá nadie que me quiera rescatar. Y el tiempo se detiene, y se detiene el tiempo en mí. Hazme sentir que nada tiene sentido, que no es necesario fingir. Llévame allí donde no llega el peligro, donde duermo a salvo y toda esta historia es insignificante, para que no dé miedo romper a bailar. Haz que el dolor no sea mío, que yo nunca lo he entendido, que no me encuentre otra vez andando solo. No fue mi culpa, lo juro, es responsable este mundo que nos dejó atrás andando solo. Hazme sentir que nada tiene sentido, que no es necesario fingir. Llévame allí donde no llega el peligro, donde duermo a salvo. Toda esta historia es insignificante, para que no dé miedo romper a
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo.